euros a la una. A las dos. 16. A cousa empezas a poñer quente. 3 de febreiro é o día de San Blas e aquí en Briallos festa, xa está dervendo o sol, aproveita o todo o mundo, ven hasta aquí a esta romería na que non pode faltar a poxa que ademais se recupera este ano. Xa estamos en plena poxa, xa está dervendo que aí hai unha agraciada. A ver, vamos a ver. A ver, Chus, miña reina, que ao final poxaches. Esta ainda empezar. Que? Non, levo dúas. Hai dúas. Mira, unha que de alegría e outra con fruto. Isto que é, Dios Mira, mío? unha feixoa. Bueno, esto xa falamos. Cousa bonita, canto che valeu isto? 16 euriños solo. Esto xa E falamos. tes onde plantar ou que? Sí, teño jardín e... Que coña esta máis moito máis. Vas poxar por máis cousas? Ai, sí, isto promete. Veña, pois ala, adornar o jardín, eu vou buscar algunha, a ver, vítimas por aquí que queiran poxar. Santi, vamos a ver, buenas tardes. Buenas tardes. Vexote así moi apagado ca poxa, tú non viñaches soltar o cargo? Primeiro orientarme a mirar o que hai, Ai, non? Pouco a pouco. E Pouco a despois, claro, a mí gustame de plantas non son. non che gustan as plantas? No, gustame que as teña, pero que as poña a muller, non eu. Entón que queres tú de todos os produtos que hai? Bueno, teño o ollo botado aí a unha mochila. A ver, vámola a mirar, vamos ver Si cuál é. podo chegar a ela, si non queda, Pero veme enseñar, a ver cuál é a que che gusta a ti. Cuál é? Aquela azul? Si, a do medio é que me gusta. Canto pagarías tú por ela, Santi? Non o sei. Con hai un límite terás. Claro, pero mira, si a podo coller por lo que empeza, non poxo máis. Home, se podes pagar por 5 euros non pagar 10. Por eso mesmo. Oiches, para quen che a mochila? Para a muller? No. A ver, iso non é unha mochila da escuela, unha cousa así. Pero podes usar para moitas cousas. Si, pero teño dous netos grandes. Ah, carai. É mellor- Entón a min antes dixeche, me quero un bolso, eu pensei que era para a pili, Bueno, para a pili. eu dixen un bolso, no, pero a mochila. Porque aquilo, además, ven cunha libreta, mas non sei que máis, eso máis ben non pa muller, non, si. Madriña querida. Oiches, pero mira, hai flores ben bonitas. Sí, Non? A pero- Pili non lle gustan as flores. Claro, pero se lle dixo se quería unha flor desas, se díxome que xa ten. A ver, onde está a Pili, que non a vexo por aquí? Está aquí. A ver, onde estás, Pili? Ven pa aquí un momento. Ven pa aquí porque me dizo Santi, vamos a ver, que che dixo que colleras unha planta, que poxaras por ela, que non queres a planta. Ai. Dice que xa tes. Sí, aquests bastantes sí. Tu trouxeches cartos para a Pero poxa. nada, mira, Nada de nada. nada. E tú quanto carto trouxeches? Teño que dicir os cartos que traio. É que quero que me deixes 20 euros para poxar eu por unha planta que lle gustan a miña nai. A 20 euros teño son. A ver, déixame aquí que quero eu poxar. Pero non sei se terei 20 euros. Pois saca 50. Ai, teño... Ai, 50 ter, mira. Chega, 20. A ver, vamos poxar. 6 euros. Cuánto? 6. A ver, espera, Manolo, vou contigo aquí. A ver, que me dices esta planta? 6 euros, esta é a lavanda. É lavanda. Esta por sobaquillo non hai cousa como ela cando verde correr. Pero mira, fai unha rebaixa que os 20 euros non son meus. Bueno, pero telan 6. 6 euros. 7. Quanto podo pagar por ela, Santi? Non, que non é muller, non me quero a planta, ese xa ten planta. Era para mí. Ai, para ti, dai 8 euros. 8 euros. 8. 9. Ai, xa me quitaron, Dios mío querido. Bueno, aquí deixamos a poxa. Depois volvemos porque hai a tradicional procesión das candeas que non podemos faltar.